López Campos afirmou que a proposta de actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega inclúe preto de 700 medidas para impulsar o seu uso na sociedade. O Museo Centro Gallás acolleu esta mañá a presentación da proposta de actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, afondou nesta medida que sinalou inclúe case 700 entradas para fomentar e prestixiar o uso do galego entre toda a sociedade. Medidas que marcarán, sen ningunha dúbida, a folla de ruta das políticas lingüísticas para a próxima década e que poñen o acento, que poñen o til naquelas cuestións, naqueles aspectos que hoxe debatimos e tocamos aquí. A incidencia da lingua nas novas xeracións, os problemas que existen na transmisión xeracional, os novos modelos de comunicación que acabamos de ver e que acabamos de entender, e os retos da inteligencia artificial, o crecemento tamén desa poboación que non naceu en Galicia, pero que quere vivir en Galicia e que quere vivir en galego. Son accións concretas, estratéxicas. Diferentes ámbitos como da administración, a economía, a educación, a sanidade ou a xustiza. No que se asentan as bases para posibles acordos necesarios, e aquí tamén se tocou necesarios acordos no caso de que exista a unanimidade necesaria para atender a esos retos de futuro. Por suposto, que garantan o compromiso, que hai unha garantía tamén co compromiso cunha senda orzamentaria que garanta os investimentos necesarios para a posta en marcha destas políticas. En resumo, propostas que nos permitan adaptarnos a unha nova realidade social e que sitúen a dinamización, o uso da lingua galega como un obxectivo fundamental e prioritario. Hai un novo documento, segundo apuntou López Campos, construído sobre un gran pacto social coa lingua galega. Agora toca, como tamén se dixo, que as forzas políticas nos poñamos de acordo, teñamos a altura de miras necesaria tamén neste proceso de negociación. Farémolo con un proceso de escoita, de diálogo e de debate no SEO, onde se teñen que producir no Parlamento de Galicia, cun obxectivo claro. Hai que tender a man a todas as forzas políticas para que se poidan sumar, para darlle os motivos necesarios para que se poidan sumar a este gran pacto social. Durante o acto tamén se deu a coñecer a posibilidade de crear dous órganos, o Consello Social da Lingua Galega e un instituto que coordine a proxección exterior de Galicia da lingua e da cultura.